Dende hai varias semanas, persoal da empresa Tower encárgase de instalar un total de 10 puntos de conexión Wi-Fi gratuita no municipio. A rede despregarase nesta primeira fase en centros culturais das parroquias e tamén en varias prazas públicas do casco urbano da vila. Optouse por, alo menos, garantir un posto en cada parroquia. Todas as parroquias van ter nos centros culturais unha ligazón gratuita, unha zona amplia incluso, pois, entre 100 e 200 metros que vai estar atendida por esa wifi de balde, e tamén as prazas principais de Rianxo, como podría ser a Praza da Martela, a Praza do Campo, tanto o Campo de Arriba como o Campo de Abaixo, ou a Virxe da Guadalupe ou o Auditorio, non? E incluso, pois, tamén nunha maneira de empezar, que é algo que tamén queremos continuar ampliando esta wifi, pois tamén empezamos na praia da Torre, para que tamén no verán pois sexa un punto de encontro, non? A instalación destes puntos de conexión gratuita é posible grazas a que o Concello rianxeiro foi seleccionado como beneficiario do proxecto Wi-Fi 4 EU, que promove a Unión Europea. É un proxecto da Unión Europea, Wi-Fi 4 UE, despois do proceso de licitación, pois empezou xa os traballos a empresa Tower, e está desenvolvendo pois nestes días a instalación en 10 puntos, que son os que se financian este programa. É unha wifi que vai ser de balde, é unha wifi de calidade e é unha wifi que ten pois unha certa capacidade para que a xente que se conecte neses espazos pois poida apreciar realmente un pouco o valor desta instalación. O proxecto a implantar en Rianxo terá unha duración de 3 anos.